Gibraltar, Cataluña, País Vasco, Galicia, Iberia, Flandes e Valonia son algúns estados que poden existir nun futuro en Europa. Hoxe imos ver máis. A Illa de Man destaca pola súa curiosa bandeira, pero tamén pode ser un novo país. Esta illa pertenceu a Irlanda, posteriormente a Noruega e, por último, a Coroa Británica. Esta illa non está dentro do Reino Unido, o cal dalle máis posibilidades de ser máis independente do que xa é. Escocia pertence ao Reino Unido desde 1707, cando firmou un tratado de anexión. Desde finais do século XX o apoio da poboación aos movementos independentistas foi en aumento. Os independentistas escoceses queren a independencia para gañar os poderes económicos e sociais que calquera país necesita para construir unha sociedade máis próspera. A capital do Reino Unido. Tamén se quere independizar do Estado. Trátase dun movemento independentista de varias décadas de duración que resurxiu durante o referendo independentista de Escocia en 2014 e tras os resultados do Brexit, onde a cidade foi o único municipio de Inglaterra e Gales que votou a favor de permanecer na UE. O movemento pretende que Londres sexa unha cidade-estado como Singapur, Mónaco ou o Vaticano, que pertencería á Unión Europea e que tería o dobre do PIB de Singapur. Rematamos esta viaxe por Reino Unido coas Illas Shetland, pertencentes a Escocia desde o 20 de febreiro de 1472, queren ser independentes do territorio ou, polo menos, ser máis independentes. O noso seguinte caso é moi curioso. Falamos de Sealand, pero antes de chegar á súa historia temos que remontarnos á Segunda Guerra Mundial. Durante esta guerra construíuse a HM Fort Rouge, tamén coñecida como Rouge Tower para defenderse dos nazis. Atmore ocupou a torre para emitir unha radio pirata en 1964. Moore foi expulsado por Paddy Roy Bates que tiña intención de emitir outra radio pirata pero, finalmente, declarou a independencia da base mariña chamando ao Principado de Sealand. O Principado de Sébora é unha micronación pertencente a Italia. Trátase dun municipio próximo a Francia que no pasado foi un estado. En 1963 elixiuse o seu primeiro xefe de estado, o príncipe Iorio I de Sébora. Outro dos grandes cambios fronteirizos sería o regreso de Checoslovaquia. O 1 de xaneiro de 1993 o país separábase nas República Checa e República Eslovaca de maneira diplomática despois de varios roces. As negociacións para unha posible reunificación foron sucedéndose pero, co inicio da pandemia da Covid-19, paralizáronse. Cristiania é un territorio dentro do municipio Kristiansand na capital Copenhague que se declara independente. Cristiania é motivo de controversia desde a súa creación en 1971 por comunidade papis nunha antiga base militar. No próximo vídeo remataremos de coñecer os posibles novos estados en Europa moi centrados en guerras nas que participou Rusia.